O cadáver atopado na praia de Raíros, no Grove, segue sen identificar. A Garda Civil continúa as súas investigacións para tentar poñerlle nome e apelidos á vítima. Trátase dun home de entre 50 e 60 anos. O seu corpo foi localizado na mañá do pasado sábado. Foi un veciño da zona que paseaba pola beira do mar o que atopou o cadáver tendido na area. No momento do achado, a vítima estaba vestida con roupa de rúa. Mantiña os pantalóns e os zapatos, aínda que perdera xa a parte de arriba. Polo de agora, tampouco se fixeron públicos os resultados da súa autopsia. Así as cousas, todo parece indicar que o varón faleceu afogado. O corpo non amosaba signos de violencia. Os golpes que presentaba o seu cadáver serían o resultado de ter batido contra as rochas. Ademais, segundo o estado no que se atopaba o cadáver, a vítima podería levar morta ao redor dunha semana. Algunhas informacións apuntan a que a vítima é un cidadán de orixe portugués. Sei que esa é a principal liña de investigación da Garda Civil porque o cadáver non portaba documentación, só obxetos de procedencia lusa. Con todo, non se descarta ningunha outra opción. O que si quedou descartado xa foi a relación entre este achado e o dispositivo levado a cabo o pasado venres a última hora da tarde na zona da Lanzada. Neste caso tratouse dunha falsa alarma por mor dun suposto surfista en apuros na auga que mesmo obrigou a mobilizar o helicóptero Pesca 1 da Xunta.